O BNG denunciou hoxe a situación sanitaria que está a vivir Ponte Sampaio, A Canicouva e Soutomaior. Os veciños levan meses coas portas dos seus consultorios e centros de saúde pechados e os nacionalistas acusan aos Sergas de negarse a dar solucións e de tratar de tapar con cuestións técnicas o que eles entenden que é unha decisión política. A decisión política que non é outra que o desmantelamento da sanidade no rural, que o desmantelamento da sanidade pública é a aposta por unha sanidade privada ao servizo dos intereses dende sempre. Manuel Lourenzo cualificou como vergonzosa a situación que viven dende hai meses os veciños de Ponte Sampaio, A Canicouva e Soutomaior, con listas de espera de máis de 10 días para ter atención sanitaria telefónica e cun servizo completamente saturado. Isto, lóxicamente, está obrigando a ter que moitas das persoas teñan que ser derivadas a privada, non atopan outra alternativa. Isto fai que moitas persoas teñan que optar pola vía de urxencias colapsando tamén eses servizos, e isto fai tamén algo que ao meu xuízo creo que é moito máis grave, que moitas das persoas teñan que pasar enfermidades sen seren atendidos por unha sanidade pública pola que levan cotizando toda a súa vida. Co obxectivo de seguir facéndose eco das demandas dos veciños, os nacionalistas anunciaron hoxe que farán movilizacións nas vindeiras semanas. Ademais, o BNG levará este debate ao Parlamento galego. Non imos parar, imos convertirnos nunha pinga malaya ata que os Sergas sexa quen de atender as demandas da veciñanza de Soutomaior e ata que teñamos a sanidade pública que todas e todos merecemos.